que vos parece coa folla que vamos a ter hoxe? Ben, Pois vai ser... vámonos pasar ben, depois bailamos a todo como antiguamente. Bueno, Ou pois, antiguamente non se bailaba. Pois pasábase moi ben esas follas, dábamos aquela caña que sabía, cantaba eu o corpo. acórdome que meu pai dicía, o que encontra o rei non es folla máis. E eu andaba a pila toda a ver se encontraba o rei. Eu encontraba a reina non desbancaba o rei. Pois, bueno, era o rei sempre, antes eran machistas. Ahora xa... Despois tamén había outra raza de maíz que lle chamaban turco, ou como era, que Hai era... o turco, sí. Sí, E eu corno tamén. sí. E bueno, con maínciño, Pero antes non é como agora, que antes había que cavar o maíz, amontoalo, rarealo, que agora botan insecticidas. así estamos, Así estamos. e xa non esfollan, No. serán unha máquina esfollalo. Xa, pero cando éramos pequenos tiñamos que facer. Non sei, ainda chevan o maíz. No? E pasábase ben as esfollas, E despois ir ao muiño moelo para facer o panciño, co saquiño costoso. Ai, Dios, que tempo facer. A xente pensa que agora, pero antes, moito había que traballar. Logo te contestan, non dixas iso que non era para tanto. pero agora xa empezan a entender. E nosotros, cando éramos contidos, eu non me acordo, pero sei que nos levaban os máis pequenos, os máis grandicos andaban por ali, pero o que era máis pequeniño ainda non andaba metiendo nun cesto. no cesto. Levaban no pa a terra, escarabellaban na terra, comía. Eu facía. Oiche, é duros como a col. E criamos... Ai, encontrei o rei! Eu reinei. A este tamén reinou o rato que o veu comer. Ai, mira, pai. Acórdome cando meus pais iban traballar ás leiras e quedaban as leiras quedaban tan lonxe da casa. E claro, daquela non había un bocadillo para levar, e non había nada. Eu era moi pequena tamén, que eu non me acordo ben diso, contábame a miña mãe. E miña mãe muxía unha vaca e dábame o leitiño daquela vaca, aquele leitiño quentiño. E dábame nunha botella e con unha tetina e eu... A ver como mamos. E así que acababa de mamala, quentábame o corpo E dormías. e deitábame no cómaro nunha chaquetiña ou no que tuvera. E hoxe teñen cunas de viaxe, da siesta, da noite, teñen de todo. Eu tiño o cómaro ali no campo, no. Nosotros fomos 10 Deces. e criámonos 8. Eu era a máis pequena. E sigo sendo a máis pequena. É a máis rebelde e a máis jodida. Pero foi que quedei na casa, pero acórdome de cando era moi pequeniña, que me levaban, claro, meus irmãos xa traballaban, uns deles. E puñame a min ali nun saco, con calquera cousa tirado, e miña mãe cavaba a terra para que eu enredara coa terra e comía. Que non me daban biberón, non. Además, estábamos fuertes. Mas non nos pasaba nada. No. Pois eu creo que era moi sano o que había pobreza, pero o de que os cativos escarbáramos na terra, andábamos descalzos, e máis non enfermábamos. E agora, ai, que si tocou naquela area por si está infectada. Ai, si tocou naquele outro, que puido pasar calquer bicho, por favor. Esterilízala. Os críos teñen que saber o que é a terra, arañala, andar descalzos. Porque antes éramos esclavos, nosotros solíamos cambiar con os veciños, non? Pero había que cavar o maíz a mao, porque había un raño. E días hasta que se acababa. E coller as patacas e non había guantes. non había pante ningún. Pois entonces... E daquela os invernos eran pior que hoxe. Que había xiadas. Ti acordaste das xiadas? Acórdome das xeadas e acórdome de chover un mes inteiro, que era cando podíamos ir á escola. Á escola, Eu iba á escola e iban zocas. Ti sola. No, íbamos todos. E xogábamos á chapa. E acababa a zoca. E eu a zoca dereita acababa de camiño, porque eu arrastrala. E despois barrábame na casa, porque claro,
Cada unha zoca quedaba nova e outra estaba gastada. E cartas para comprar outras ao mellor non había. E que facía? Pedíalle a outra compañeira para que me prestara, senón miraba para elas como xogaba. Sí. Había xente que non tiña patanar, Na nosa casa sempre houve patanar, e nas vosas eu penso Sí. que era. Sí. Aló, caldo, leite e carne. Hasta almorzábamos con caldo. Pero cando o caldo, acórdome cando o caldo, claro, moita pataca tampouco non había. E cando xa iba que quedaba Sí. o Había que líquido solo, enjatelo. enjadíano con pan. Algo con fariña. Con pan, e Daban de fariña, a cociña a fariña no caldo, despois era papapega. De sacar yo o leite. Ai, sí, tamén. Era nata, ás veces jardábana tamén para Ai, facer a mi manteca madre. para levála ás feiras. Os huevos non podíamos comer moitos. No. Porque eran para levar á feira e comprar outras cousas. Os huevos comíanse o día da malla, e o día de carnaval, e o día de... A ver, había outro día, que non me acordo. Daquela cambiaban os huevos, que había casas que tiñan jalo Ah, sí. e outras que non tiñan, entonces levábanse huevos dos que tiñas ti Daban os outros. e traías dos que viñan jaleados para deitar as jaliñas. Bueno, a casa que non tiña un jalo tampouco non era casa. Bueno, pero a mellor tamén, tamén che podía morrer e quedar sin ir. Bueno. E mandaronme a unha casa a buscar os huevos. Cambiados, non? E metermos nunha bolsa, non sei se vos acordades daquelas bolsas que había de cuero, de 2 asas. Bueno, pero cando cheguei á casa, eu viña coa bolsa, como se lle cadre, cando cheguei á casa, parece que traía, fora cambiar unha docena, me parece que traía 2 anos. Xa non se foi. A tortilla comíase de Pascuas en viernes tamén, ai Dios, tempos aqueles. E a carne comíase Pois queixámonos. no que eu me acordo, A cando se cavaba a roza, jardábase. A carne, porque había que darlle carne aos cavadores. E tortilla. Cando se iba a casa dun rico, era onde máis mal se comía. Sí. Dabanche, bueno, eu tiño oído meus irmãos, eran maiores que Eu nunca fun, pero... que daban o caldo malo e o pan con pelo, Sí. na casa daban dos mal, ricos. sí. En cambio, unha casa dun pobre cocía para aquel día. Sí, a ver, meus pais, sí. Hai que ben sabían. A mí o que quería era algo... Ai, mi madre, había bola, Sí, En miña sí. nai, As bolas sí que se cambiaban. botáballe, tostaba así as bertas así no forno, despois botáballe por debaixo, mira, olía aquela berta, aquela bola. Mira, ainda sabía, eu olía desde longe. Sí. Que viña unha veciña e dixo, están cocendo nos pantís, dixo, tiña unha gana desa bola que ole. E aquelas co día do pan de maízo. Ai, que ben sabía, Dios. Sí, sabíase ben. Ai, Bueno, a mí pero- o maíz nunca me gustou. Ai, a mí sí. No. E non me gustou. Era un Que sea divertimento, para nosotros pasábamoslo ben. No, a mí o maíz non me gustaba. E o Se día era das así un festas pouco igual. Pasábase ben, quero Sí, dicir. eu E tamén cando se teño- iba ás festas? Ai. Que íbamos todos xuntos, coches non había, nin había, tiñamos que pasábamos mellor polo camiño que na festa. Sí, Moito nos temos sempre, reído. polas festas, por Santa Isabel, tiñamos que acabar no maíz ou montoa. Ai, sí, pero lavábamos un pouco e tira. Lavábamos un pouco, moito non. Moita roupa xa non había para poñer despois. Non había levo esta, se sabías a que tías que levar. Sí, Non había máis que aquela. non é, Xa, non gracias, era se compraban unha para ir a todas. Non era coller no roupeiro e calma quedara mellor. No, había unha. Había unha. Pero éramos felices, eu fui feliz. Cando Eu tamén. Tiña primas ali e xogábamos. Non sabíamos Pasábamos- outra cousa, Cando entonces. non tiñamos muñecas, dunha espiga de maíz. Tiña a folla, e despois, cando eran máis novas, tiñan pelo. Entrenzábamos nelas e eran as muñecas que tiñamos. Iso era con que nos divertíamos. A primeira muñeca que tuve tocoulle meu pai no cine San Sadurniño. Por Reis. E era unha muñeca moi bonita, moi brillosa, moi tal. Eu, un día, dixen, vou na lavar. E metina nun caldeiro de auga. É que... Pero Dios, muñeca, que a muñeca era de cartón, tiñan aquel baño, non sei de que era por fora, pero o resto era todo cartón. E quedei sin muñeca. A vida foi dura,
dura. Durísima.